Saúdos, señoras e señores, tempo de información en Badal Novas. Como cada día, comenzamos cos nosos titulares. O Concello do Carballiño, xunto coa Asociación Terras do Arenteiro, organiza para este vindeiro sábado os Cantos de Taberna, no Bico, un cantar. O barrio de Flores é víctima dun abandono que molesta considerablemente aos seus veciños, segundo denuncia estes días o colectivo veciñal Carballiño. Roi Casal trae este vindeiro domingo ao Auditorio Municipal do Carballiño coa entrada libre o concerto As Músicas do Camiño. Dentro da programación deste mes, o Concello do Carballiño, xunto coa Asociación Terras do Arenteiro, organiza para este vindeiro sábado os Cantos de Taberna, no Bico, un cantar. Este vindeiro sábado terá lugar unha nova edición dos Cantos de Reis no Bico un cantar, no que participa, ademais do Concello, a Asociación Cultural Terras do Arenteiro. Dende as 8 da tarde será este cantar de Reis nos locais Brioch, Caserío, Don Paco, Ernesto, Estate Quieto, Fuchela, Ningures, Plaza, Riquirmo e Soldado. Os grupos participantes son de toda a provincia de Ourense, como Ramirás, Celanova, Ourense, Boborás, Cea, O Irixo, Maside, Partovia e o Carballiño. E así presentaba o concelleiro de Cultura Diego Fernández esta vindeira edición. Bueno, bo día a todos e a todas, grazas por acompañarnos unha vez máis nunha presentación dun evento cultural que se ven formaba parte dese Nadal Cultural do Carballiño, nestas datas de xaneiro non podía faltar o Festival de Cantos de Taberna, o No Bico un cantar, un festival que comezamos xa esta é a sexta edición a que imos presentar hoxe, un festival que naceu ca idea de recuperar un poquinho a nosa música popular, as nosas cantigas que se cantaban nas tabernas e que se foron perdendo, e que este festival ven a amosar a boa saúde do que goza e tamén un poquinho de que está cumprindo os obxectivos para os que se fixo. Nesta edición temos que agradecer xa, como ano pasado tamén, a organización que leva a cabo o Grupo de Terras de Arenteiro, un grupo que vai a máis no seu eido musical, pero tamén na súa faceta organizativa, levando a cabo este festival que bate un novo récord, e ese récord son os 11 grupos que van a participar nos 11 locais que se adheriron ao festival, non? Temos que agradecer, como non, tamén a cada un dos membros que compoñen os tres grupos, veñen dende Ramirás, a Celanova, tamén a Ourense, ata tamén da nosa comarca, onde tamén teve a presencia de Boborás, de Cea, de Maside, e incluso do Carballiño e de algunha parroquia como é Partovia, non? Polo tanto, estamos moi contentos, estamos con moitas ganas de disfrutar este sábado deste festival que arranca ás 8 da tarde, e simplemente convidar aos veciños a que disfruten, que participen, que canten, e que isto siga sendo un elemento de unión, de recuperar a nosa tradición, pero tamén de que a xente se anime a levar a cabo durante todo o ano actividades ou accións encamiñadas a manter a nosa cultura e promocionala. E dende as Terras do Arenteiro organizaron en colaboración Asun Adá, falou do programa para este sábado. Entón, dende Terras do Arenteiro agradecer esa confianza posta. Este ano, na sexta edición, queríamos tamén, sempre a intención intentar resaltar a cultura dende Carballiño, igual que nos participamos noutros cantos e noutros eventos, tamén que de algún xeito facer ese, digamos, intercambio. Entón, para esta ocasión
están, bueno, pues veñen 10 grupos, están da zona, como pode ser dende aquí de Carballiño, os Herandeiros e o Canto do Viri. Despois xa vamos abrindo un poquinho a zona, chegamos para Partovia con Tocaide, co Tobías de Maside, a banda de gaitas do Irixo, seguimos a Feitizo de Pau dende Cea, Faíscas de Boborás, seguimos abrindo un poquinho máis, os da Cuña dende Ourense, e despois xa, bueno, pois en Celanova está a Lembranza de Solpor e en Ramirás música tradicional Rebulir. Vamos abrindo eso un poquinho tamén o que, bueno, pois a nosa parte de cantos de taberna. Tiñamos máis grupos, pero a verdad que con 10 locais e 10 grupos creíamos que iba a ser algo tamén un pouco para non andar tan a correr, porque o ano pasado, non sei se vos lembrastes que ao final tivemos algún inconvinte cos grupos e, pois, a verdad que estivemos en moitos sitios tamén e, bueno, foi bastante cansado para as voces, sobre todo, non? Entón, este ano era como un pouco, bueno, vamos ir máis tranquilos. Empezamos ás 8 da tarde, empeza realmente un grupo nun local, porque, bueno, pois hai que dar un pouco tamén dese margen aos, bueno, pois os veciños, non? A chegarnos dun xeito, e non é por querer máis a uns ou a outros, sino porque ese grupo concretamente quería facer, bueno, pois 4 sitios e, pois, por que non? Co cal, empezase ás 8 da tarde, empeza, bueno, pois o Canto do Viri vai a empezar no Bar Ernesto, vale? A primeira das andanzas destes cantos de taberna. Os demais locais están, bueno, pois o Brioche, Caserío, Don Paco, como decía Ernesto, estos na rúa principal, e despois xa, un poquinho máis adiante, está no Estate Quieto. Seguimos baixando a cara ao Soldado, vimos aquí o carón do Concello co Plaza e o Caserío, e despois xa abrimos pois para o Fuchela e o Riquirmo. Esos son os 10 sitios que están, bueno, pois un ano máis tamén nestes cantos de taberna que estamos na sexta edición, como ben dicía Diego. Temos o fin de festa, non pode faltar. Nos este ano vamos a estar, en principio, si todo sigue nas mismas, vamos a tocar para abrir ese fin de festa, que é ás 12 da noite no Fiadeiro. Facémolo ali porque nos estamos ensaiando desde hai uns anos no casino, somos parte do casino de Carballiño. Entón, bueno, pois como no Fiadeiro sempre se presta, a verdad que para todo, por eso facemos ali, bueno, pois este fin de festa. Abriremosnos e despois xa, bueno, a intención é que se sume, igual que en todos os locais, a xente e tamén todos os grupos que participan neste, bueno, no Bico un cantar. A Deputación presentou aos concellos da comarca un proxecto Emprendeu de apoio ás persoas entre os 16 e os 30 anos con mentalidade emprendedora. A deputada provincial do Reto Demográfico, Igualdade, Benestar e Emprego, Luz do Porto, trasladoulle na sede da Mancomunidade do Carballiño as bases do proxecto Emprendeu, da Deputación de Ourense aos alcaldes, concelleiros e axentes de desenvolvemento local da comarca do Carballiño. O proxecto Emprendeu da Deputación de Ourense apoia a nova actividade empresarial das persoas que teñen entre 16 e 30 anos, para que podan crear o seu propio posto de traballo, xa sexa individual ou formando parte dunha persoa xurídica de carácter mercantil, e se o fan en aquelas áreas rurais afectadas polo gran desafío demográfico, os que se denominan municipios elexibles. En concreto, son 82 os concellos da provincia que poderán beneficiarse deste proxecto. A finalidade é incrementar as posibilidades de desenvolvemento profesional laboral da poboación máis nova, aumentar o atractivo do mundo rural entre o público destinado destas axudas para provocar un efecto chamada por parte da provincia de Ourense para persoas con mentalidade emprendedora. E o barrio de Flores é víctima dun abandono que molesta considerablemente aos seus veciños, como denuncia estes días o colectivo veciñal O Carballiño.
Dende o colectivo veciñal O Carballiño xa se fixo chegar a estas denuncias o alcalde Francisco Fumega, a través do voceiro da asociación Gonzalo Rodríguez Conde. O colectivo denuncia a existencia na baixada de Flores dun burato de grandes dimensións que tivo o acceso pechado por máis de un mes e medio e que agora foi tapado con planchas metálicas que provocan un enorme problema de ruídos. Esta situación, segundo o colectivo, ven a unirse a todas as circunstancias que padece o barrio, por donde a presenza de barredores é máis ben escasa e que provoca unha imaxe de suciedade e abandono moi negativa, a pesar de atoparse xusto detrás do concello. Tamén non entenden como instalaron uns volardos co compromiso de voltar a regular o acceso de vehículos, pero descoñecen as razóns por as que non foron postos en funcionamento en todo este tempo. E así denunciaba esta problemática o portavoz do colectivo veciñal, Gonzalo Rodríguez Conde. E levamos tempo con unha serie de reivindicacións. Eu personalmente falei co alcalde, unha ruptura enorme que hai no barrio de Flores, e non estamos falando dunha calle calquera, que estamos falando da calle principal que vai xa a fonte, con un socavón tremendo, e botou 2 meses sin señalizar na propia curva. Non pasou nada porque Dios non quixo. Despois de tantas demandas veciñales, se lle puxeron unhas planchas, como 5 ou 6 planchas de ferro, donde é lamentable que veciños vayan todos os días ao concello dicirlle que non poden descansar nin dormir nas súas casas porque en cuanto pasan os coches aquilo é un ruído tremendo e non se lle atende a demanda destes veciños. Non entendemos como despois de 3 meses que ese socavón leva ali, despois de nós haber falado co alcalde fai 2 meses e medio, que sí, que se iba a fer palmes, aquí todo é palmes. Entonces, tramitimos unha demanda máis, xa faguemos pública, dos nosos veciños, por favor, que arreglen eso. Sabemos que non estamos en campaña electoral. Seguramente, se estuviéramos en campaña electoral, estaría eso máis que arranxado, pero ao mesmo tempo temos que mirar tamén polo descanso dos veciños, que de noite e de día é un tremendo, un trun, todos son chapas e o socavón ali está, non? E ese é nadie nos pode criticar de que estamos, porque lle dimos tempo, levamos 3 meses, falamos co alcalde. Sí, cal foi a resposta do alcalde, Gonzalo? Que se vai arreglar palmes, pero levamos 3 meses. Non pasa un barrendeiro por ali, pasa de vez en cando. O barrio de Flores está totalmente olvidado. E lle teño que recordar ao alcalde, desde fai tempo viña presumindo que tiña un gran proxecto para o barrio de Flores, casco histórico do Carballiño, e digo eu onde vai ese proxecto. E falar de Ribadavia é falar, entre outros aspectos, do Festival Internacional do Teatro. O seu director, o carballiñés Roberto Pascual, estivo con nós onde nos falou dos seus proxectos para este ano. Pascual tamén foi actor e imparte clases de teatro dende fai anos, ademais de ser asesor no Ministerio de Cultura, entre outros consellos estatais sobre esta materia. Pascual ve esta situación galega teatral e no mundo das artes do movemento é moi boa e que así o están a recoñecer fora das novas fronteiras. Escoitamos a Roberto Pascual, donde nos fala dese bo momento que está a pasar o mundo escénico en Galicia, cos mellores profesionais en dito ámbito. A nivel de todo o Estado español, Galicia está dicindo e moito. E non o digo porque sexa galego, digo porque eu levo 3 anos como asesor no Ministerio de Cultura, asesor de Artes Escénicas, estou no Consejo Artístico do INAEM, que é o Instituto Nacional de Artes Escénicas e Musicais, aínda antonte estiven no pleno do Consejo Estatal, que se fai unha vez ao ano, cheguei de Madrid. O Consejo Estatal están representadas todas as comunidades autónomas. Moitas persoas que viñan a falar comigo viñan a dicir: oye, que pasa en Galicia?
Que maravilla o traballo que está facendo Chévere con Curva España, o traballo que está facendo Marta Pazos con Boadora, o traballo que está facendo Matarile, as novas compañías como a Panadaría. Un bo momento, no? Ademais dos clásicos, das que as persoas que xa levan traballando tempo, como Cándido Pazou, Kiko Cadaval. E digo, sí, a verdade é que se te paras a pensar temos unha diversidade moi ampla tamén no mundo da danza, con La Macana, Ruth Balbís, vemos moitas creadoras e creadores que teñen unha sólida formación teatral ou no mundo das artes do movimento, pero quizáis o que nos falta en Galicia, por moito que se ten avanzado un pouco, é en proxectar todo iso fora das nosas fronteiras. E non o digo só polo mercado, pola oportunidade mercantil, polo negocio de levar os espectáculos fora da rede de teatros e auditorios de Galicia, senón tamén polo prestixio, por creernos e autoafirmar a consciencia de que o teatro galego pode competir perfectamente en diversidade e calidade co teatro que se está facendo agora mesmo en Madrid ou en Cataluña. Por outra banda, Roberto Pascual tamén se facía eco desa denuncia da pouca axuda que están a recibir dende o Centro de Artes Escénicas por parte da Xunta de Galicia. Recortouse moito. Onte houve unha rolda de prensa da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, da Academia Galega de Teatro, onde se denuncian os recortes da Xunta de Galicia. A xestión da Xunta de Galicia en artes escénicas é terrible, non só polos recortes. O Centro Dramático Galego recortouse o seu orzamento, recortaráselle nos orzamentos do ano que ven, 2020, en máis dun 50%. O Centro Coreográfico Galego pasa de 150.000 euros, que era ridículo, a 50.000 euros, un recorte brutal a nivel económico, pero aparte diso é o desleixo, a desafección, a inacción por parte da Xunta de Galicia. Non hai un plan concreto do que se quere facer co teatro galego por parte da administración, non hai unha implicación e un diálogo co sector, queren impoñer a súa visión privatizadora e liberal, con inxerencias políticas, agora co novo estatuto da Agadic, é algo que non imos aceptar, imos seguir reclamando a independencia artística sen inxerencia política, porque senón se a arte non é libre, os cidadáns non teñen a oportunidade de ter unha arte de calidade, senón tería unha arte manipulada e mediada polos intereses e os oportunismos políticos, e iso é un dos grandes retos os que se enfronta agora mesmo o teatro galego, un momento de mala xestión pola actual Xunta de Galicia, que xa se ven padecendo dende hai anos e que agora se concretiza pois nesta desafección. Levamos dende o mes de maio que a directora do Centro Dramático Galego renunciou ao seu cargo. Por que non se convocou un concurso público en tempo? Necesitamos un teatro público de Roi Casal trae este vindeiro domingo ao Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño coa entrada totalmente libre ao concerto As Músicas do Camiño. O músico Roi Casal estará este vindeiro domingo, día 12 de xaneiro, ás 19:30 horas no Auditorio Municipal Manuel María, para ofrecer o concerto As Músicas do Camiño, unha iniciativa da Concellería de Cultura do Concello do Carballiño dentro da rede de auditorios e teatros de Galicia, do Agadiz Xunta de Galicia. Este concerto será totalmente gratuito e as invitacións para asistir poden recollerse na área municipal de Cultura. E o Cineclube Carballiño proxecta este vindeiro venres a película francesa Lola y sus hermanas, protagonizada polo actor de orixen carballiñés José García. Será ás 10:30 no auditorio.
Tête d'enterrement, là. Vous pouvez pas faire un peu moins de bruit? Non, mais ça va, ils sont morts, hein, ça change rien. Lola m'a dit que vous vous êtes rencontrés au boulot. Moi, je divorçais. Por certo, que temos unha moi agradable sorpresa porque chegounos á redacción un vídeo donde José García mandaba unha invitación para asistir a esta película Lola y sus hermanos, do que ele protagonista. Hola estimados amigos, bueno pues esta noche vais a ver Lola y sus hermanos, que es una película de Jean-Paul Rouve, que es un actor muy conocido aquí en Francia, y Louis de Vinsanier, que hace mi hermana, que hace Lola. Pues enhorabuena, estoy súper contento que hay una proyección en Carballiño, y ojalá un día, pero pronto, espero que pronto, tengáis un DCP para tener todas las películas que están por el mundo y donde hay muchos gallegos también y españoles además. Bueno, pues nada, esta película la rodamos hace 2 años más o menos en un sitio que se llama Angoulême, donde aquí es bueno, más conocido para todo lo que es tebeos para los niños, que hay un festival muy conocido allí. Y nada, pues vais a descubrir la historia de esos 3 hermanos que tienen muchos problemas, mucha dificultad para comunicar, pero como todos, muchas veces pues hay cosas que no se pueden decir, se dicen solamente con los ojos, pero en todo caso hay mucho amor en esa familia. Y bueno, pues pasarlo bien, disfrutarlo bien en esa bonita escena de Do Carballiño. Aquí estamos en París, en pleno centro, en el Boulevard Saint-Germain. Y nada, os deseo un momento de emoción y de cine, además, esperando el DCP, claro. Un abrazo fuerte a todos vosotros. Chao. E do cine pasamos a tamén a outra clase de cine, como é o cine de Leiro, do novo cine de Leiro, que proxecta para este vindeiro fin de semana a película en sesión de tarde Jumanji. En sesións de noite, Dios mío, pero ¿qué te hemos hecho ahora? ¿Habéis visto a Spencer? Creo que ha vuelto a entrar. Hay que ir a por él. ¿A ti se te ha ido la pinza? ¡Aún no hemos elegido personaje! ¡Odio esta parte! ¡Vale! ¿Has oído algo? Spencer. ¿Qué? ¿Quién eres? Ay, mi madre. Eres el abuelo de Spencer. ¿Estamos en Florida? ¿Y tú? Milo Walker. Dios mío, ¿pero qué te hemos hecho ahora? ¿Qué sé yo? Yo qué sé. Nos veremos todas para el parto de Lo. El parto no será en India. No, me iré después. Es negro, como un senegalés. Sí, la verdad es que es especialmente... no. E lembrarlles a todos vostedes que hoxe, venres, empeza a ruta das tapas, así que ninguén se quede na casa. Decirlles a todos que está dedicada ás películas, ao cinema, non o perdan. E seguimos de celebracións porque para o vindeiro sábado está prevista esa comida de Ano Novo do colectivo veciñal O Carballiño. Será no restaurante Derby a partires das 2 da tarde. E o próximo domingo, día 19 de xaneiro, terá lugar a 20 edición do Cross de Boborás. As inscricións aínda están abertas. Para este cross popular do Concello de Boborás organízanse 3 percorridos para 3 categorías, unha de 1,5 km, outra de 4,5 km e na categoría absoluta de 7,5 km. As inscricións rematan nos 3 días do 15 de xaneiro e pódense facer na páxina web championshipnorte.com. E o Sporting Carballiño enfróntase ao Covadonga este domingo ás 4 da tarde no campo da Uceira.
Un difícil enfrontamento ante o rival directo para os postos de mitade da táboa. E o Aranteiro viaxará a Compostela este vindeiro domingo para enfrontarse ao líder da terceira división, un difícil encontro no que os verdes viaxan ca moral ata despois de vencer claramente este domingo o Alondras en Espiñedo. E a Asociación Fotográfica O Potiños abre esta tempada 2020 cunha exposición de imaxes en branco e negro. 14 fotógrafos que amosan no Concello do Carballiño. Trátase dunha mostra coa que os integrantes do colectivo carballiñés queren contribuir ao fascinante mundo da fotografía en branco e negro, según o particular punto de vista de cada un dos que participan en esta exposición. O presidente da Asociación Fotográfica O Potiños, Manuel Blanco, explicou en que consiste esta nova exposición que xa se pode ver nestos días no Concello. Ben, bos días. Dentro da programación mensual de Potiños, hoxe temos aquí nas escaleras do Concello unha exposición de un grupo fotográfico que é a Asociación Os Negativos de Ferrol. O título da exposición é Os Negativos en Branco e Negro. Esta é unha exposición que realmente é dun colectivo, polo tanto as fotografías en teoría non teñen moito unha que ver con outra, pero si reflexan a variedade que poden ter estes fotógrafos cunha expresión vital que é o blanco e negro. O blanco e negro en fotografía sempre mostra unha beleza completamente distinta do cor. A veces en fotografías de cor pois lévanos sempre a mirada hacia unhas cousas que destaquen máis que outras. En branco e negro ten que ter os grises, teñen que ter moita definición, os blancos teñen que estar moi separados e os negros é aí realmente onde ten a beleza estes tipo de fotografías. Bueno, vai estar durante todo o mes nas escaleras do Concello e vai, como digo, dentro da programación que Potiños vai tendo ao longo de todos os meses do ano e vai cubrindo as 8 ou 9 salas que temos abertas sempre, especialmente en Carballiño. Simplemente pedirvos que veñades por aquí, merece a pena, é unha exposición moi chamativa en cuanto a que as fotografías están moi ben definidas, moi ben expresadas e, por tanto, chama moito a atención. Agárdase para os vindeiros días unha alternancia de períodos de ceos con nubes e claros, con outros pouco anubrados ou despexados. Haberá néboas matinais o sábado. As temperaturas serán normais para esta época do ano, con valores de globalmente se atoparán en ascenso moderado. Lembrarlles a todos vostedes, como non, que si precisan da farmaza de Garda, a que está situada na rúa Otero Pedrallo, José Carlos 10. Despedirnos xa, un día máis, como sempre, darlle as gracias pola súa atención, pedirlle moita precaución nas estradas, non deixen de acudir ao auditorio Manuel María, teñen cine, teñen a Ruta das Tapas, onde poden optar a esa viaxe a un spa, casi nada. A verdade é que temos de todo este vindeiro fin de semana. Non deixen de disfrutalo, amigos.